Modas expresadas, esta semana, no noso diccionario, imos a falar dunha palabra que empeza pola letra M, de menarquía. Como facemos sempre, empezamos buscando pola Real Academia Galega. E como casi sempre nos suele pasar, este termo non se atopa no noso diccionario. Así que, vamos a ver, que nos di que é a primeira menstruación. Os cambios físicos que viven as rapazas e as persoas que menstruan durante a pubertade soe comenzar entre os 9 e os 16 anos e marca o inicio da idade adulta. Con ela, comezamos a vida cíclica, posto que a menstruación é só unha fase máis dun ciclo que dura entre 24 e 35 días. Ademais, quere dicir que empezamos a ser persoas fértiles. Por qué? Porque podemos ter bebés se queremos. En el caso que diga xente mayor, que non de repente eres unha muller, aquí nadie evoluciona. Simplemente, o teu corpo está madurando e pouco a pouco te convertirás unha persona adulta. Pero non de repente, todito, cero dramas. Non te acostas en unha nena e te levantas en unha muller. Esas son expresións que se quedaron anticuadas co tempo. Da que hai en culturas que marcan ritos como que xa te podes casar ou outro tipo de ritos máis, digamos, poucos que se lle fan ás persoas que menstruan simplemente por ter a regla. Durante o primeiro ano dende que aparece a menarquía, pode ser que non teñades a menstruación de forma regular. Pero eso é algo moi normal, porque hai pululando novas hormonas polo organismo e este estás adaptando a elas. Cando vos veña a regla, podedes usar calquera dos produtos de xiene menstrual como os que vedes por aquí. Eso sí, un consello, que vos sexan cómodos. Se tedes calquera dúbida, sempre podedes preguntarlle a alguén da vosa confianza ou a vosa familia, que saberán axudarvos. E se non, sempre podedes buscar conxuntamente a resposta. Por último, non deixedes de facer deporte por ter a menstruación, xa que é bo para relajar o útero e así sentir menos molestias. Ata aquí o vídeo de hoxe coa definición de menarquía. Esperamos que vos servise e que aprenderades moito. Chao!